O primeiro que primeiro que iría facer era unha pequena reflexión. Eh falamos da xornada e a xornada digamos que para todas e todos, tanto a, a os que nos dedicamos a esta a esta dimensión do dereito como as persoas que desde a vosa perspectiva, no, como intermediarias ou representantes legais de traballadores e traballadoras nas empresas, eh eh tendes que manejar ou temos que manejar a xornada ven sendo ou viña sendo un instrumento esencial da, da, non só da negociación colectiva, sino das condicións de traballo. Partíamos, por tanto, dun concepto casi inamovible de que a xornada forma parte de a estructura básica da prestación laboral. Xunto coa xornada, está logo a retribución e as condicións, pero a xornada, de feito, foi unha, unha, un dos elementos que motivou as primeiras movilizacións sindicais de organización ou autoorganización de traballadores e traballadores co objetivo efectivamente de conseguir unha reducción do tempo de traballo e de aí todas as consecuencias que en esa materia sobradamente coñecedes. Ben, eh, por tanto, se foi, se foi establecendo, se foi mm, asentando, digamos, no nosa, na nosa conciencia, na nosa forma de ver as relacións entre empresas e traballadores e traballadores, eh, aquela, aquela especie de, de creenza de que a xornada era algo que sempre iba a avanzar hacia mellor. É dicir, sempre íbamos conseguir unha reducción da xornada, unha mellor organización, unha maior conciliación. E, eh, paralela, incluso e, eh, e, eh, existiron experiencias institucionais eh, positivas dicir, positivadas en normas que efectivamente parecían indicarnos que iban por ese camiño. Incluso recordades que hubo un estado, como o Estado francés, que regulou das 35 horas semanais, non? Bueno, logo hai experiencias convencionais, eh, for sectores onde efectivamente a jornada se baixou das 40, pero digamos así a, a gran a nivel de a nivel de estado, digamos que a na no nosa no noso marco eh, socioeconómico, sociopolítico económico, como é a, a Unión Europea, eh, o estado francés estableceu esa esa norma das 35 horas. Pero que pasa? que paralelamente a esa, a esa concepción ou paralelamente a esa maneira de que, fora, que, foi, que foi asentando en nós esa conciencia, tamén, eh, digamos que, que, se encarga de que eh, a loita de clase siga viva, decir, a existencia da contradicción entre o poder económico e, e a prestación laboral e, por tanto, a posesión dos medios de producción, porque esta, esta dinámica de, de loita de clase sigue existindo e estamos asistindo a ela de maneira permanente, Eh, se foi encargando que en detenta o portanto, poder económico, se foi encargando de que a a elaboración das políticas, das políticas e, portanto, das normas eh, reguladoras das relacións eh, contractuais, das relacións laborais, foran camiñando en outra dirección. E desde o ano desde o ano 94, ano 94 se produce a primeira modificación do Estatuto dos Traballadores que proviña do ano 80 e no ano 94 se decide que efectivamente se vai a, reducir, se vai a introducir unha modificación na regulación da xornada, na flexibilización da xornada laboral. E iso se, se instaura por primeira vez en ese ano e posteriormente se tarda unha, unha seis, ou seis, seis, anos en volver a producir outra modificación no ano 2010, posteriormente no 11 e xa no ano 2012 definitivamente se produce un cambio eh, digamos, xa quasi definitivo, porque eu creo que non, vais, non é o último, non, non está na intención de, de, de que les isla parar, creo eu, eh, se produce un último empurrón cara a desregula, desregularización da xornada laboral tal e como habíamos entendendo e a introducción, por tanto, de medidas de flexibilización e de distribución irregular de xornada, incluso meténdose incluso en materia de horas extraordinarias, pero non vamos a meternos ahora aquí, pero que abren completamente o foco, o abanico, o abano de posibilidades para que a empresa teña capacidade para manexar, ter, a, mani, ter a chave no? para manexar a distribución das jornadas se amplía de unha maneira eh, moi importante, E, portanto, se confirma que, efectivamente, aquela creencia que tiñamos nós de que a xornada sempre iba a xogar a noso favor, no sentido de que íbamos a avanzar, a intentar, efectivamente, construir unha forma de conciliación da nosa vida productiva, laboral, e a nosa vida personal, eh, iba, iba a avanzar cara a un estadio en donde as nosas, as nosas inquedanzas ou as nosas necesidades, efectivamente, se viran eh, colmadas, ao revés, normativamente se está imponendo exactamente o contrario. Porque se produce e xa con esta acabo coa introdución, se produce un e eh, creo que é importante porque eh, esto que, que nos fai reflexionar un pouco a todos e todos, ¿no? Que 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 se busca, ¿no? Que buscan. Se produciu un cambio na eh nos na, na maneira de producir, na maneira de entender a producción eh, en esta parte do mundo. Por tanto, se pasou do que era o o o que podía ser o fordismo, o, digamos que canto máis tempo estés traballando, máis produción hai, non? Canto máis, máis tempo de presenza, digamos, teñas en, una, en, un, en un posto de traballo, en un, en un lugar de prestación de servicios, eh, aparentemente, quen te paga eh, obtén máis rendimento porque estás máis tempo e, portanto, produces máis. Se pasou desa concepción a outra, completamente diferente e moito máis perversa para nós, que non necesito que estén moito tempo aquí, sino necesito que estén o tempo que eu quero que produzan que eu necesito a produción. E, por tanto, se cambiou do fordismo, do que era esa medida, a un concepto que se deron en chamar o toyotismo, supoño que andan xogando, porque, ademais, isto proven casi todo da industria do metal automobilística, todos esos conceptos, non? Eh, de xornada e a, a modificación é donde, donde, os, digamos, as fábricas experimentais das modificacións destes de conceptos nacen moi vinculados á produción eh, automobilística. E entón, eh, eh, se cambiou a ese toyotismo, ou a, un termo que, que seguramente escoitaste moitas veces, que é o just in time, este, m, necesito isto xa, ¿no? quero producir isto xa, entón, que, para producir isto xa, porque teño un pedido que me entrou ante e eu quero para mañá, que, que necesito? Pois pues, o que necesito é ter flexibilidade absoluta e poder chamar por teléfono ou, ou tocarlle nombreiro ao o personal que ten que producir estas pezas para que veñan aquí a currar e que eso non me coste máis iso antes, no sistema anterior, se, sol, se solventaba pola vía da xornada extraordinaria ou se solventaba, sobre, e es, eh, en eso, en eso eh, andivemos moito, coa contratación de personal. É dicir, se necesitas tres puntas de producción e, por tanto, contratas personal e mm, consigues, consigues manterte no mercado como empresa producindo o que necesitas, pero aumentas a, a, a cantidad de xente que está producindo ese, ese producto con, este novo, con esta nova idea, con este novo sistema, eh, con esta este, este forma de producir, con, con esta flexibilidade, o que, o que consiguen é, co mínimo número de persoas empregadas, obter o máximo de producción eh, por parte da mesma, da mesma empresa. E, por tanto, o, o, coste de producción para a empresa se reduce a costa de que, efectivamente, o coste laboral para a persoa que debe de traballar, a traballadora ou o traballador empregado en esa, en esa empresa, en esa mercantil, eh, perda as súas, un boa parte das súas eh, condicións de, de, de organización de, de xornada. Bueno, isto eh, é así un pouco eh, um, o marco, o marco que, sobre o que quería eh, introducir para saber por qué, o por qué creo eu que efectivamente están regulando a xornada da maneira que o están facendo. Bueno, eu, eu, eu quería facer unha última unha penúltima reflexión. Eh unha é que eh eu podo estar hoxe aquí falando con con todas con todas vos porque na na na, CIGA, na asesoría jurídica da CIGA, hai outras persoas que están facendo o que podía estar facendo eu, bueno, entón, eh a veces eso se quero quero que, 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 que teñamos claro, somos un equipo eh, hai hai xente que non está hoxe aquí falando porque non lle tocou, pero está facendo traballo na asesoría jurídica da CIGA e, e, e creo que temos sorte de ter un equipo de xente que efectivamente permite que teñamos esta flexibilidade, que uns poidamos deixar de facer o que teñamos estar facendo ali para poder estar hoxe aquí, mañán seguramente me tocará estar eh, sentado en aquel, no aquel despacho, no xulgado, e, e poderá estar outra persoa aquí falando con vos. E logo, tamén, agradecervos que estedes, con esta cara de atención, a estas horas, a esta primeira hora da mañan, e espero que non, que non sea un tostón que vou contarvos a partir de ahora, porque falar de marcos, marcos genéricos, de políticas e non sé que, é moi atractivo. Logo, ser capaz de ser didáctico cando se conta de que maneira está se plasmado iso en un documento, en unha norma, a veces pode ser un pouco máis, máis tostón. Entón, se, si, se si vos parece ben, como método, porque, porque eu creo que pode ser un pouco, un pouco dinámico, eu intento contarvos a estructura do que quero decir. Se alguén eh, quere intervir, se non vos parece inoportuno, eu creo que podría facer alguna pregunta, alguna, podría interrumpir ou podría pedir alguna aclaración, porque o mellor conseguimos que isto sexa un pouco máis, máis entretido, máis ameno, eh? e se non, pois, pues, levantarei a voz de vez en cando para ver se si estáis. E preguntarei, por da segunda fila, por exemplo, que artigo, de que artigo estou falando. Bueno, entón, a estrutura que vos decía, eh, a, xornada, que, a xornada, a xornada como está regulada, logo falarei da distribución irregular, a afectación na negociación, reducción e descolgo. Vale. Bueno, a xornada, A xornada de, de de traballo está regulada basicamente eh, no artigo 34 do Estatuto dos Traballadores. Calquera calquera referencia que se queira facer a como o examen, estudo, análise de como basicamente teño que ver de que de que forma está regulada a xornada laboral, teño que ir ao no estatuto, a a sección de tempo de traballo o artigo 34 e aí digamos que contén de unha maneira moi exhaustiva porque é un artigo non demasiado longo, pero que si conta moitas cousas, si intenta establecer eh, pautas que mm, nos valen polo menos para ir eh, asentando eh, de que maneira eh, temos regulada a xornada. Entón, que nos conta, que nos conta o, o artigo 34? Bueno, calé a duración a duración máxima da xornada, dos 40 horas como máximo legal que esa duración máxima pode estar modificada por convenio colectivo ou por contrato de traballo, que tamén é unha outra forma de alterar ese, ese, tope, ese tope máximo. E tamén nos di que eh, hai unha, uh, un concepto que, o, que o tempo de traballo é tempo efectivo, o sea, non vale uh, a tope de presenza, sino o tempo efectivo de, o tempo efectivo de traballo, onde que logo para sectores hai moitos matices, non? e ademais que esas 40 horas semanais se computan e isto é es un, un unha, un, un primeiro, unha primeira chamada de atención se computan en promedio anual eh? tengo que decir que, que non se trata, non se trata eh, só de un concepto xenérico de 40 horas semanais sino que xa nos introduce o concepto de xornada anual porque logo a, a, a jurisprudencia cando anula, cando analiza eh, temas como horas extras, horas de presenza, eh, especiais, non sei que, sempre prefire, sempre prefire e sempre vai a estar medindo a nosa xornada laboral en termos de xornada anual de traballo. Eh, de feito, se chegou incluso a, a dictar, dictar para través unha resolución do Tribunal Supremo e da Audiencia Nacional o tope máximo de xornada anual, o, o tope Me, pues, señalaba en 1826 con 37 algo así, ou 27 horas eh, minutos a, a duración anual da xornada como referencia e eso que, vamos, o, o, resalto porque algo vai ter trascendencia para, o, para o resto das, das cuestións que vamos a tratar logo que tamén nos fala de cal vai ser a, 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 distribución da, de esa xornada porque efectivamente eh, hai que establecer como se traballa, en que en que xornada, esa xornada como se traballa, en que horario se distribúe. E, portanto, aí nos nos remite a un a unha das dimensións das que eu creo que hoxe vamos a tratar con con máis cariño, que é o tema da negociación, ¿no? Então, negociación colectiva, como influe. Então, a distribución eh de, de esa xornada é eh, por por convenio, no propio convenio colectivo se podría establecer como se distribúe a xornada ou por acordo entre a empresa e a, e a, a, representación legal de traballadores. ¿no? E aí entra o primeiro, o primeira cuestión que é a distribución irregular. O sea, a distribución da xornada que en moitos casos se veu, se veu facendo ponendo 40 horas semanais, 1.826 horas ano, 1.850 horas ano, 40 horas semanais, se quedaba aí, agora, entra o tema da distribución irregular da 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 xornada en cómputo anual. E aí nos aí nos introduce a reforma a reformas de 2010 xa, xa facía algo, non? Facía algo cando berouse antes 94, 2010, 11, 12 e tal. En 2010 dicían algo, no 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 11 máis e no 12 xa eh definitivamente. De maneira que se pasou incluso se mm, aumentou o doble o doble, porcentualmente o doble da capacidade de distribución de lugar de xornada entre o ano 2000, entre o ano 2011 e o 2012. Ben, eh, que significa isto? Que eh, o, o, artigo 34 nos di, os traballadores e as empresas, a representación legal dos traballadores e as empresas teñen que chegar a un acordo para distribuir a xornada. Ben, incluso a distribución irregular da xornada. Se si non se chega a acordo, a empresa pode coller desa xornada anual de 1800 e pico <coughs> perdón, de 1800 e pico horas pode coller o 10% e distribuílo ela unilateralmente é dicir, ten a capacidade para poder eh, coller 186 horas e distribuílas según lle convenha a empresa sen, sen límites sen límites temporais, é dicir, non, non é que poida coller unha parte desas e metelas no primeiro trimestre ou no segundo, non, pode coller esas horas e colocalas no lugar en donde máis lle convenha e sin, sin que tampouco existan límites nos períodos, é dicir, porque podía decirse, bueno, pues, en dous ou en tres períodos anuais, non? É ao longo de todo o ano. Eh, o artigo 34 o único que di é que hai que respetar o descanso entre xornadas e o descanso semanal, que sabedes, entre canso entre xornadas, pois, sería de 12 horas entre o final de unha e o principio de outra, e o descanso semanal de día e medio en cómputo de hasta 14, hasta 14 días. E logo, eh, este, in, se introduciu na, na, na negociación no, do, do texto no Parlamento, no trámite parlamentar do Estado español, introduciuse unha cuestión que non estaba prevista inicialmente, que é que haya que preavisar preavisar a traballadora ou ao traballador dos cambios, no? desa distribución irregular que fai a empresa literalmente, con un mínimo de cinco días de anticipación, decirlle que día vai a ter que estar sometida a ese troco na distribución da xornada e o período, o horario en que, en que vai a ter que traballar. Ainda que, sobre isto, isto merece unha reflexión, porque eh, se si non preavisa, que pasa? É dicir, a lei prevé, o artigo 34 prevé, sí, habrá que notificarlle con cinco días de anticipación a, ese troco de, de xornada. Pero non prevé ninguna sanción, nin, nin este artigo, nin a lei de infraccións e sancións do orden social, nin en ninguna outra norma positiva, outra norma escrita, ninguna positiva do, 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 do dereito laboral, establece que teña algún tipo de consecuencia a ausencia de preaviso. É dicir, se si a un lle avisan de un día para outro e dan unha orden expresa, mañá tes que vir a facer esta xornada irregular, que ocorre? Podemos negar, podríamos, podríamos, eh, eh, negarnos alegando falla de preaviso ou teríamos que cumplir coa orde empresarial en, en calquera caso e logo reclamar contra esa, contra esa actuación que non respeta o procedimento previsto no artigo 34 é, é un aspecto sin resolver. É dicir, eu podo ter a opinión, pero é a miña opinión. Incluso eu estuve lendo eh, opinións, de, non sei, desde un catedrático de Direito do Traballo a un abogado de, de Intersindical Canaria. Eh, temos opinións parecidas, pero todos acabamos concluindo que en ausencia de regulación o, melhor, o mellor, o máis seguro, o máis garantista é un bello concepto que é cumple el ojo reclama. para non someterte á posibilidade de ter unha sanción que efectivamente poida complicarche máis aínda a túa a túa actuación, a túa situación. Aínda que eso é, eso é, esa esa proposta ou esa solución é unha solución mm, fast, fodida, perdón pola expresión, porque eh, en realidade o que o que fai é inutilizar esa prevención, esa, ese preaviso. ¿no? Entón, eh, eu, con isto quero chegar a, a que necesitamos, necesitamos eh, da negociación colectiva, necesitamos da vosa participación como representantes das traballadoras e traballadoras na concreción da distribución da xornada con moita, con moita premura, con moita eh, insistencia temos que estar desde a organización sindical eh, incidindo en que a partir de agora, inda que non estuvera no noso, no nosa intención inicial, esta, este capítulo da negociación colectiva temos que colocalo en unha, en un, en un do, con un dos focos ben potentes alumeando sobre el, porque vai a ser bastante determinante das condicións de, de traballo e de conciliación das persoas a partir de agora nas empresas. Eh, bueno, eh, Ten, bueno, esos límites que vos dixen ¿no? da de, de xornada, a distribución da xornada máxima semanal e diaria logo hai eh, tamén para os menores de 18 anos os topes de, os topes de xornada incluída en 8 horas, incluída a formación e eh, tamén se regula no artigo 34 o que son os descansos eh, intra xornada eh, bueno, non sei se si pararme en esta parte que igual non ten tanto interese Bueno, fai, fai unha pequena referencia, xa que o citei, eh, o artigo 34 tamén di, e isto tamén hai que, hai que respetalo na distribución irregular, porque non, non está, aí si sí que non ten capacidade de, de decisión empresarial, o descanso en, en xornadas superiores a seis horas, un descanso de un de hasta 15, mínimo de 15 minutos, non? en xornadas continuadas, en xornadas... Eh, en xornadas para menores de 18 anos, en xornadas de 4,5 horas, superiores a 4,5 horas, ao descanso intra xornada é de 30 minutos. E aí eh, sí si que a empresa non, ten, eh, non tería ningún tipo de capacidade para eh, xestionar eso, inda que fale de distribución irregular. <coughs> Vengo a saltarme un par de cousas porque creo que me estou liando. Manténse, manténse ademais dentro do artigo 34 un aspecto importante, aínda que eh, cada vez máis eh, limitado por esta regulación nova, que é o, o, dereito da adaptación da xornada que tenga a traballadora ou o traballador para a conciliación da vida persoal coa vida, coa vida laboral. Eh, Ainda que sigue estando dentro e ainda que efectivamente eh, siguen estableceéndose incluso pautas que lle dan eh, rango cuasi constitucional a determinados, a determinados dereitos, é certo que tamén con esta regulación da que vamos a falar eh, se, se, se están cada vez colocando en unha posición máis baixa, de, de máis baixo perfil e máis baixa protección. E, por tanto, eh, Necesitamos tamén, pola vía da negociación colectiva, establecer mecanismos que os volvan a recolocar no lugar que elles corresponde, porque senón iremos cada vez arrinconando máis esa, esa conciliación laboral e, e, e familiar hasta, hasta o extremo de que, pola vía desta de de especie de, de santo no? de, de, da productividade e do da, da mantenimento da da, do, do emprego que ahora parece que justifica todo se, se, pode, se, se acabará justificando que tampouco esa conciliación é necesaria e efectivamente o que importa é ter un posto de traballo nas condicións que sexa non? Ben eh, Chego ao punto que eu creo que, que eu creo que que é neurálxico desde o meu punto de vista en esta, en esta cuestión. E eh, como, como se afectou a negociación colectiva e que papel cumple a negociación colectiva eh en esta en esta materia de distribución irregular da xornada Ben. Aí hubo uh, hubo un, un montón de cambios tamén, tamén eh uh, acompañando aqueles cambios que decía do artigo 34 e tal, en realidade, non só non só se operaron os cambios a través do artigo 34, bueno, máis ben incluso os cambios que se produciron en en esa materia foron máis pola vía do artigo 84, do, do artigo 82 e do artigo 85 do estatuto que son un, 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 unha serie de artigos que están inseridos dentro do que é os convenios colectivos, a negociación colectiva no? a fórmula que nos dotamos para como, estable, como establecemos como establecemos as reglas de xogo o que fai un convenio colectivo é convertirse nunha especie de lei porque ten, ese, ten ese, ese, esa característica, ese rango nunha especie de lei para un determinado ámbito. Negociamos un convenio de empresa e é unha lei para esa, para esa empresa, un convenio de sector, pues, un convenio, unha lei para ese sector, en donde regulamos as, a, o xeito en que entendemos as partes, as traballadoras e traballadores por un lado e as empresas polo outro, entendemos eh, de que maneira deben, deben rexirse os nosos as nosas formas de a nosa forma de producir e a forma que tenga empresa ou, de, ou as obrigas que tenga empresa respecto da retribución por esa por prestar esa forza de traballo. Ben, entón, iso hasta agora, a, a negociación colectiva viña sendo un, un, unha especie de estructura de, de toma e daca, en donde os intereses de, de, un, de un grupo social iban por unha beira, e os intereses do outro grupo social van por outra beira, en ese mantenimento que decía ao inicio de todo da loite de clases, non? Eh, porque efectivamente é, é, é a, a dinámica a que nos enfrentamos cotidianamente, pero, pero se, facíase, facíase si, sen que, cando menos nesta materia, houbera unha inserencia política, unha, unha clara inserencia política, unha clara intencionalidade política, na, na dirección en que debe de eh, en que debe de desenrolarse ou hacia onde queren encamiñar a estructura da negociación colectiva Que fan? No ano, no ano 90, no, no ano 2010 modifican o, o artigo 85 do Estatuto dos Traballadores e 82 do Estatuto dos Traballadores de maneira que empeza a cambiarse o que é os contidos da negociación. Que, que aí se regula tamén cale o contido mínimo da, nego, da estructura negocial según os ámbitos do convenio. convenio, estatal, un convenio sectorial, convenio provincial, un convenio de empresa dun xeixe est... cal é o contido mínimo dos convenios non aí o modifican. Pero non vou parar moito en eso eh avanzan eh avanzan hasta agora, hasta o ano 2014, no no 2012 esencialmente e tamén no final do 13, na no última norma do 2013 tamén introducen un anaquiño. Eh avanzan de tal xeito que eh se condiciona o contido da da negociación colectiva e tamén a propia dinámica da negociación colectiva. Eh e iso é, una, é, una, é un condicionamento intencional. Eh? eh por que? Porque está sin decilo, sin decir que é, obli, que é obrigatorio introducir na negociación colectiva a distribución irregular da xornada, porque non o di. O que fan, pola vía esta vez do, do, do artigo 34 do Estatuto, é decir, oigan, esténse atentas e atentos, porque é que se non o negocian, a empresa vai a aplicar e non ten que justificálo. É dicir, o máis sangrante desto é que, mentre en outros, en outros supostos de modificación de xornada ten que existir unha causa tope da que decía antes, técnica, organizativa, productiva ou económica, neste caso, a distribución irregular do 10% da xornada na man, na man da empresa, se non conseguimos coa negociación colectiva condicionar esa distribución é unha causa libre. É, decir, é, unha, libre, non, é unha decisión libre, sen causa. Non ten que xustificar en ningunha razón de, ninguna, de ningún tipo a necesidade de facer esa distribución irregular. E, portanto, por tanto, por iso digo que se condiciona intencionadamente a negociación colectiva eh no no seu no seu contido porque está obrigándonos a introducir un aspecto na negociación que en outros casos non se introduciría nunca, porque a distribución irregular non non, non era posible unilateralmente, non pod non estaba na man da empresa e, portanto, non necesitábamos nós na negociación colectiva introducir un contido que non era obxecto de discusión, mentras que por esta vía están obligándonos a eh, eso, a ter presente que nos nosos, nosos anteproxectos de convenio dediquemos un, cap, un aspecto, un capítulo, unha, unha parte a esa, a, esa, a esa distribución irregular para atemperar, para modificar, para, para poder poñerlle coto a esa distribución irregular unilateral que está na manda, na manda empresa. E, e, e tamén digo que afecta a propia dinámica da negociación colectiva. E por que afecta a dinámica da negociación? Pois pues é obvio, porque todas e todos sabedes bastante mellor que eu que participades na negociación colectiva. É dicir, non é o mesmo sentarte a negociar sen un condicionante na man de ninguna das partes que sentarte a negociar cando sabes que a empresa se non negocia ten o 10% de distribución na súa man. E, por tanto, tamén hai aí unha clara intencionalidade por parte de quen goberna, de quen, de quen regula as normas eh, positivas en materias de relacións laborais para colocar na dinámica da negociación colectiva a un en unha posición e a outros en outra completamente diferente. E creo que eso se ve ás leguas con, este, con esta posición. Por tanto, vamos nece, necesitar eh, digamos nas fórmulas de negociación de establecimiento da, da estructura negocial ou da dinámica da negociación colectiva íamos necesitar incorporar elementos que fagan de contrapeso para poder negociar a distribución irregular. Senón seguramente necesitamos ofrecer cousas para poder conseguir que a distribución irregular da xornada se introduza no convenio colectivo de maneira que a teñamos mínimamente mínimamente controlada, mínimamente eh, estructurada. E, portanto, o que decía, non é gratis, non é non é non é non obedece a algo inocuo, sino a algo intencionado esta esta introducción. Pero de aquí, como, como claro, isto todo faise eh, con esa intención e, portanto, perseguir esa finalidade é, digamos, a meta e o obxectivo da da norma, no? De quen de quen da norma, e, portanto, de quen adicta, de quen a aproba. Pero claro, faise a correr faise, como casi todo en esta materia, en materia de, de de todas estas modificacións que que sufrimos nos últimos anos, eh faise correndo buscando esa finalidade que decía antes e faise de, digamos con unha técnica legislativa bastante deficitaria e eh, deixando buracos sen resolver, ou as buratos negros aí que que non se sabe moi ben hasta onde a onde nos conducen ou como como vamos a meternos en eles e como vamos a salir deles, sobre todo. Que, que buratos son esos? Bueno, primeiro, eh, aí fala, eh, na norma se dice, a distribución irregular da xornada tal do 10% de demanda a empresa en ausencia de pacto ou convenio. En ausencia de pacto ou convenio. Claro, xa non é só o convenio colectivo, Non é, non é, por tanto, o único instrumento que vale para esa distribución irregular da xornada, non, é, non só é o convenio colectivo tamén vale o acordo, os pactos de empresa, os acordos de os acordos eh, sus, suscritos entre a empresa e a, e a representación legal das traballadoras e traballadores. Eh, o que pasa é que non está, non está expresamente indicado así na norma, sino que eu, digamos que é unha consecuencia desa de regulación así un tanto caótica que ten, que ten este artigo. Eu opino, e, e non, o, non o digo eu solo, o dice xente moito máis cualificada que eu, que efectivamente eh, esa, esa a posibilidade de, de que o pacto de empresa ou os acordos eh, distribúan válidamente a, a irregularmente a xornada son posibles e por tanto a, a posibilidade de, de que na empresa sin que este regulado no convenio a representación legal de traballadores e traballadores introduza conxuntamente coa, coa dirección de mercantil unha, unha modificación ou unha regulación de distribución irregular é posible. Por tanto, se no convenio non se consigue, nos queda o ámbito empresarial para intentar efectivamente acomodar ou atemperar as consecuencias de falta de, de negociación dentro do convenio colectivo. E, eh, bueno, logo, eh, a ver, hai, hai unha cuestión una cuestión que eu creo que, que tamén ten unha importancia mm, seria en esta materia de, de xornada e convenio colectivo, e negociación colectiva, perdón. E é que, Eh, que, que se fixo nesta última reforma? Darlle un empurrón máis a unha cuestión na negociación colectiva que tamén é moi perversa, moi perversa, que é darlle preeminencia ao convenio de empresa. É dicir, cando orixinariamente eh, originariamente nace, nace este, esta regulación da, da negociación colectiva e os dereitos, os dereitos colectivos Do, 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 traballo colectivo, na naturaleza colectiva, a preeminencia non era o convenio empresa, era o revés. Pero agora, en aras precisamente da obtención de esa, de esa productividade que, e, por tanto, da adaptación á necesidade concreta da empresa de esa flexibilidade productiva, eh, Se, se modifica o, o artigo 84 do Estatuto e se di que a partires de agora A, pre, a vai a prevalecer o convenio de empresa sobre o convenio sectorial. E portanto, e eh, e damos, damos unha volta, unha volta completa ao ao a, a situación anterior, de tal maneira incluso que permite que estando vixente, estando vixente un convenio sectorial, unha empresa poida negociar un convenio propio sin necesidade de esperar a que remate a vicencia do, do anterior, do que, estaba, do, que estaba, do que estaba vivo. E, por tanto, esa pro, a, propia, a propia negociación colectiva en ese ámbito empresarial convertese en si sí mesma nun instrumento nun instrumento empresarial para a regulación da xorrada, para, para, para establecer flexibilidade interna tamén, porque eh, consigue digamos, entre comillas, isto que vou dicir agora, descolgarse, sairse do marco do convenio que podía ser máis restrictivo para as posibilidades que a empresa eh, quería aplicar en materia de xornada e as coloca no seu ámbito, no, no seu terreo, de tal xeito que as eh, medidas de flexibilización horaria as eh, aplica xa coa lei da súa empresa. Decíamos antes que, era, que, que significaba isto. Bueno, eh, pues, to, estamos, estamos atentas e atentos ainda, ou... No? Sí. Vale. Sí? temos tempo, non? Ainda poquillo. non veo, o Juan está buscando. Sí, tío. vale. Boa. Temos, eh, por eh, como un poquinho de tempo, dou do, do un pequeno salto. Eh, non sei sé si, se, si se nesta distribución irregular da xornada, eh, como así como como, como reflexión, ¿no? eh, creo que deberíamos de, de plantearnos, eh, esto así é un atrevimiento por la miña parte, pero eh, creo que deberíamos plantearnos que mm, poñer en común na, na nos, na, nos ámbitos que nos corresponde de la negociación colectiva un, un nas medidas ou unhas líneas básicas, no, que que permitiran identificar este problema, identificar esta situación, e, eh establecer medidas de corre correctoras de carácter xenérico para os para os convenios colectivos sectoriais, porque efectivamente eh deixalo deixalo, como já sabedes, nas mans da empresa, eh, creo que é o último que nos convén por tanto, como eu creo que que é posible ven a través desa norma, desa, dese proceso de negociación colectiva, ven a través dos pactos ou acordos de, ou acordos de empresa modificar esa, esa situación, efectivamente, eh, habría, que, habría que poñerse sobre ele. Por que o digo? Eu estuve vendo cláusulas de convenios, cláusulas de convenios que en alguna medida eh, intentan... Eh, intentan poñerlle coto ou límite ou establecer fórmulas para esta para esta circunstancia. Yo me topei cousas, non sei, cláusulas xerais sobre distribu distribución irregular. Isto vai a ir desta maneira, pero moi xerais e sin moita concreción. Causas cláusulas moi pormenorizadas de distribución irregular, dicindo cando, como, en que períodos ou por qué, incluso establecendo eh, que esa distribución irregular debe de ter algún tipo de estar sometida a algún tipo de casuística cláusulas aplicables a situacións moi concretiñas, solamente se poderá aplicar en caso de que tal, ou cláusulas relacionadas a grupos de traballadores, é dicir, mm, mm, eh, somente esos traballadores que, se, que traballan en eh, mantimento, por exemplo, que son os que suelen estar máis sometidos a este tipo de tal, os que traballan en a sección de mantenimento da empresa podrán estar sometidos a esta distribución irregular da jornada. Ou cláusulas que son as máis comuns agora, e volvo a referirme ao sector da automoción, que seguramente eh o coñecen moito mellor que eu, claro, que son os, as bolsas de horas, ¿no? Que efectivamente eh, son unha expresión bastante palpable de esa distribución irregular da xornada en mans do convenio colectivo ou en mans da ou en mans da propia empresa. E, por eh digo eso de que a negociación colectiva eh, se se perfila en este campo tamén como o, o instrumento no que temos que deitar moitas das nosas dos nosos esforzos para efectivamente poder conseguir unhas condicións de traballo máis útiles a, a, a nosa finalidade, non? nosa vida. Bueno, <coughs> pego que eh? Ah, pues. Vale. Mm, facemos un pequeno salto eh, eh, da, distribución irregular Dese de contido de 10% do artigo 34 sal, Saltaríamos A outra regulación que está semi-escondida eh, nun apartado ali pequeniño, tres, tres renglóns ou catro renglóns do artigo 47 do Estatuto dos Traballadores. Eh, eh, a reducción de xornada por causa técnica, organizativa, productiva ou económica. Entón, utilizando este, este, este sí que, esto do tope, a mí me, me, pone, muy, me pone pero moi cabreado. Porque con, con tope van a tope van a tope en todos os terrenos, é dicir, calquer, calquer medida que queira adotar ahora a empresa, poñen por diante tope e xa está. Podo despedir, podo modificar, podo cambiar, podo mandar a xente a outro sitio, xa, o sea, eh, esta especie de caixón desastre, alegando calquera unha destas de catro letras, significa, hoxendía, na práctica, que efectivamente unha entidade empresarial pode decidir sobre a vida e as condicións dunha persoa casi sen restriccións. En este caso, unha reducción, na reducción desornada, como, como, como estamos falando de carácter colectivo, non individual, as, as modificacións individuais están... Oh, Ostras, que cambio... As modificacións individuais están no outro lado... Eh, un sí, os... vale, vale, vale. Pois pues a boas horas, a Tras... hora que acabo. Se me entendeu, durante todo este tempo estaba terminando mirando pa min así. <ríe> vale, vale. <ríe> Menos mal, que alivio. Eh, ben, Remátese Decía que eh, estamos falando das modificacións de carácter colectivo e as modificacións de carácter colectivo eh, eso, son reguladas en un sitio distinto das individuais e afectan a a un a co si condicionado co tempo, xecado. Afectan entre poden afectar entre un 10 e un 70% da xornada. Es decir, eh hai posibilidades de de unha reducción entre un 10% e un 70% máximo da xornada de carácter colectivo. Ben é certo que que en que en este caso non é como no anterior, que que a empresa podía facer así e o 10% distribuílo como quería, non? Na reducción de en esta reducción de xornada ten que haber un procedimento de negociación que está que está regulado tanto para para reducción de xornada como para a suspensión dos contratos, ¿no? eh, eh, un proceso de negociación con, con eres, non? en donde hai unha comunicación á autoridade laboral, unha comunicación á representación legal de traballadores, un plazo máximo de 15 días para poder para poder eh, levar a cabo a negociación, comunicación o INEM, bueno, moitas e moitos de vos sabedelo bastante mellor que eu como funciona ese proceso, e un informe de inspección. En calquera caso, neste, neste caso concreto, o que, o, que, o que obriga a norma é a que exista un acordo, a que exista un acordo. Se si non hai acordo, hai un procedimento de, de mediación ou de, ou de arbitraxe, que es, debe establecerse eh, dependendo do ámbito do, do, da unidade de negociación que se trate, do convenio que sea, dun convenio empresa, un convenio sectorial, e, eh, e establece, establecese tamén, en caso de desacordo con, con, esa, con esa actuación, porque quen, quen toma decisión en última instancia é a Comisión Consultiva de Convenios, ven a estatal ou ven a, a que se constituye en, en Galiza, non? e se si non, si non é así se pode, contra esa decisión, decisión que se adopta na Comisión Consultiva se pode recurrir judicialmente pero non existe facultade unilateral da empresa para a aplicación sin pasar por todas estas por, todas estas, eh, por todos estos pasos e por último e se solo, solo, solo cito para, para irme xa eh, que nos quedaría por tratar en outro momento o que é o descolgue do convenio ¿no? o, o que prevé o artigo 82 do Estatuto dos Traballadores que tamén sería unha causa a tope destas, justificada a través de calquera destas catro circunstancias, e ten unhas, unhas fórmulas tamén bueno, bastante sencillas, pero que ahora non, non nos dá moito, moito non, ningún tempo de seguir, de seguir falando sobre elas. Bueno, prometín, prometín, no propuxen ao principio que preguntara de si tal, pero non vos dín oportunidade, porque non parei de falar, o sea que gracias por escoitar. Hasta a próxima.